Que hai, parroquia? Levamos un par de semanas cos problemillas técnicos, así que andamos sin vídeos. Bueno, tranquilidade, xa volverán. Pa semana espero que vaya todo ben. Se temos algo máis de suerte. Bueno, o vídeo da semana pasada subino a Patreon. Por que está en Patreon? Porque podo subilo a calquera plataforma, Vimeo, Facebook, dale al play, lo que sea, e poñelo aí e sempre vai estar aí. Non tedes que andar hoxe pa aquí, hoxe pa lá, porque resulta que en Facebook agora tamén me lo borran. E resulta que en Vimeo, cando chegas a un tope, xa non podes subir máis. O sea que vou ter que buscar máis plataformas para cando me borren, que polo que se ve, vamos borrar así da cotío. Así que nada, ides ao meu Patreon e vedelo ali. Deixo vos o enlace na descripción e pouco máis. Sinto non facer vídeos, pero cando non se pode, non se pode. E se tedes calquer cousa, aí tedes os comentarios para poñerme podre. Venga, un abrazo. Suscríbete, Mardalla al like, suscríbete, Mardalla al like. E se te gusta, compartio cos teus amigos. E se non te gustou, mandaría aos teus inimigos e é que tamén polo cu. E é así como se fai. Suscríbete, Mardalla al like.